As máquinas xa traballan sobre este treito do paseo marítimo de Vilagarcía. A segunda fase destas obras de rehabilitación xa está en marcha. Hoxe vai a ser un día de moita satisfacción para moitos veciños de Vilagarcía. Porque indica o alcalde, estas melloras serán moi agardadas por moitos usuarios que, ante o estado do pavimento, optaban por non pasear por aquí. Que é unha zona moi disfrutada, sobre todo polos nosos maiores, que había veciñas que me decían que facía moitísimo tempo que non podían vir a pasear por aquí, por este espacio, porque tiñan medo a tropezar. O arranque da obra adiantouse respecto ao calendario previsto, por diante quedan 4 meses de actuación. O resultado será idéntico ao do primeiro treito xa rehabilitado, no que se substituíu o deteriorado pavimento de lousas por un solado de formigón tintado moito máis resistente. Un paseo que xa se ve a estas horas da mañán, pois o uso que ten, e polo tanto un paseo que era moi necesario de rehabilitar, cun investimento que é importante, porque son 650.000 euros para un ministerio como é o Ministerio de Transición Ecolóxica, que non é un Ministerio de Obras precisamente. A esta partida hai que sumar a da primeira fase. En conxunto, o proxecto ascende a 1,3 millóns de euros. Sei que non é a inversión máis importante que está facendo o Goberno do Estado en Vilagarcía, pero sí que é unha inversión, como lle transmitiu o delegado e a subdelegada, que vai a ser moi valorada polos veciños de Vilagarcía porque foi moi desexada. Entre eses outros investimentos salientan a reforma da Casa do Mar, que, se todo vai segundo previsto, no mes de xaneiro pasará a albergar a sede da Seguridade Social, o Instituto Social da Mariña e a Tesourería.